O autor confeso do triplo crime de Valga regresará a Galicia para someterse ás probas de ADN solicitadas pola Audiencia Provincial. A súa volta dende a prisión de máxima seguridade de León coincide co primeiro aniversario do asesinato machista cometido contra a súa exparella e a nai e a irmá dela. Que tal? Saúdos. José Luis Albert terá que presentarse mañá no xulgado de instrucción número 2 de Caldas. De seguido ampliamos, pero antes, titulares. Activan o protocolo COVID na escola Praia Xardín de Boiro polo positivo dun alumno. Outros 2 escolares e 2 educadoras permanecen illados. Sanidade realizará test PCR aos alumnos do Colexio Calasancio de Pontevedra. O obxectivo, saber cal é a magnitude do gromo de coronavirus que xurdiu entre o profesorado. A Conselleira de Vivenda comprobou en Rianxo o resultado das obras de rehabilitación levadas a cabo nas antigas vivendas dos mestres. A actuación permitirá poder destinalas a algoeiro social. A Mancomunidade crea a súa plataforma de venda online Salnés Click. O obxectivo é fomentar as vendas de todos os establecementos do Salnés. 2 italianos da Vila de Lanzada en Italia visitan o Grove para facer un irmandamento entre concellos. Foron recibidos polo alcalde e acordaron continuar cos contactos o vindeiro ano. Comezamos coa actualidade da COVID-19 na nosa contorna. Activado o protocolo COVID na Escola Infantil de Praia Xardín, en Boiro, tralo positivo dun alumno. Permanecen illados outros 2 nenos e 2 educadoras á esperas dos resultados das PCR. En Dodo tamén pechou unha unitaria por un positivo dun alumno na Escola de Laíño, confinando o resto do alumnado e a 2 mestras. O positivo por coronavirus dun alumno da Galiña Azul de Praia Xardín detectouse durante a fin de semana, polo que a Consellería de Sanidade activou de inmediato o protocolo de seguridade. Realizáronse PCRs aos familiares directos do neno infectado, así como tamén a outros 2 alumnos e 2 mestras que tiveron contacto estreito co menor durante as xornadas previas. Ningún presenta síntomas, pero polo de agora permanecen illados á espera dos resultados das probas. Dase a circunstancia de que os cativos se atopaban aínda en período de adaptación, polo que os contactos entre alumnos son moi reducidos, posto que só conviven en cada aula 3 nenos e as súas mestras. Tamén no Colexio Calasancio de Pontevedra o alumnado deberá someterse ás probas PCR. Tras o bote registrado entre o persoal do centro, a Consellería de Sanidade tomou a decisión de realizar test a todos os alumnos que estiveran en contacto cos contaxiados. En concreto, trátase dos estudantes de segundo ciclo de educación infantil, rapaces de 3 anos nos que non era obrigatorio o uso da máscara. Ademais, todos os contactos estreitos terán que permanecer en cuarentena 14 días. Por outra banda, o Sergas decidiu que non realizará test ao alumnado de 6º curso de primaria, uns estudiantes que tamén estiveron en contacto cos afectados pero que usaron a máscara en todo momento. En canto ao brote de coronavirus, actualmente hai 9 persoas contaxiadas no centro. Polo de agora seguen suspendidas as clases presenciais e xa se puso en marcha a docencia telemática. Outro dos colexios que está no foco da Consellería de Educación é o de Dorrón, en Sanxenxo. Finalmente, tanto a irmá pequena da alumna con COVID como a profesora do centro que estivo en contacto con ela deron negativo nas probas PCR. En Ribeira, aínda que non teñen ningún caso activo no centro, os alumnos do IES número 1 non irán a clase ata que as aulas reúnan as condicións de seguridade. A AMPA Cara Mecheiro remitiu un escrito á Xunta denunciando a falta dun protocolo axeitado para que os alumnos poidan volver a clase coas máximas garantías o próximo mércores 23 de setembro. Moi críticos, así se mostran dende a dirección da AMPA do Caramecheiro do Instituto número 1 de Ribeira, coa Consellería de Educación, a que culpan dunha mala planificación á hora de organizar a volta ás clases. Dende a entidade entenden que hai unha total deixadez e unha neglixencia por parte da Administración Autonómica, que bota en riba das propias direccións dos centros e dos pais toda a responsabilidade. A Administración non dá unha solución. E máis, na último comunicado delega a responsabilidade da toma da decisión de como vai a ser ese comezo directamente sobre a dirección do centro. Eso é de cobardes, é dicir, vos sodes, a Consellería é a que ten que realmente asegurar e defender que os nosos nenos reciban a educación que merecen, que é o seu dereito, pero ademais que o fagan cunha seguridade para eles e para as familias, que ao final eles son os que van a recibir esos contactos que antes non tiñan e que trasladarán despois ao resto da comunidade. Piden menos mamparas e máis profesores e desdobres de grupos. Para eles, as únicas solucións posibles para unha volta segura ás aulas. Aulas e mestres, é que é simple, é que por moito que intenten evitalo e por moito que intenten revolcarse nisto, que non hai outra cousa. Entón, basta xa, o que decimos é deixade de intentar evitar algo que é a única solución. A única solución que nos topamos é ter unha mascarilla, non? Pois a única solución que temos nos nenos é aulas e mestres.
De non ser así, aseguran que prorrogarán a súa decisión de volver ás clases. Queremos empezar canto antes, pero a realidade é que non podemos comezar antes mentre a Administración sega delegando e sega sen tomar determinacións de unha vez por todas con seguridade, que, por favor, dotade os centros do que realmente precisan, que son de mestres e de aulas suficientes para poder repartilos e poder empezar dunha vez a estudar, que é o que realmente estamos desexando facer de fai tempo. Entón, sí, acusamos a Administración, neste caso a Consellería, dunha deixadez e dunha neglixencia en canto a súa responsabilidade. Dende a AMPA anunciaron tamén que secundarán a folga de docentes prevista para o vindeiro mércores día 23. Actualizamos agora os datos da pandemia. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés confirmou hoxe 577 positivos, é dicir, 29 novos contagios nas últimas 24 horas. Nesta gráfica pódese ver a evolución da pandemia nos últimos 2 meses, dende o 18 de xuño, cando había 9 casos activos nesta área sanitaria, ata hoxe, cunha cifra similar á do confinamento. En canto aos hospitalizados, 12 pacientes evolucionan en planta, 11 no Hospital Montecelo e 1 no Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. Ademais, outras 3 persoas atópanse na UCI de Montecelo. Por concellos, o de Pontevedra rexistrou hoxe 296 positivos, 13 máis ca onte. En Poio, os casos activos aumentan en 3 e chegan xa aos 38. En relación ás restriccións establecidas pola Xunta de Galicia, cabe destacar que Sanidade impuxo hoxe novas medidas no concello de Marín, restriccións que xa estaban en marcha en municipios como Pontevedra, Poio ou Vilaboa. Por último, lembramos que continúa disponible o número 900-400-116 para casos leves ou ante calquera dúbida sobre a pandemia. Para casos graves ou emerxencias, pódese chamar ao 061. Ante o número de casos activos en Pontevedra, dende o Concello non agochan a súa preocupación. Tanto o alcalde da cidade como o líder da oposición pediron hoxe responsabilidade a toda a cidadanía. Ademais, Miguel Anxo Fernández Lores volveu a criticar a falta de transparencia por parte dos Sergas. Eu estou preocupado, como está preocupado moita xente, porque estamos nunha situación de pandemia que non remite. É certo que parece ser que a gravidade, digamos, dos síntomas da xente que se está infectando pois non é a mesma que antes, non? Sobre todo porque tamén afectaba a un sector de población máis vulnerable, pero tamén hai que recordar que é responsabilidade de todos. A mí me parece que non, por un lado, probablemente sea unha das administracións autonómicas que menos información dá aos medios de comunicación e á sociedade en xeral e aos responsables políticos. E por outro lado, logo vamos de campeóns en certas cousas, ¿no? Estoy preocupado por cómo está evolucionando la situación en Pontevedra. Me cuesta saber cuál ha sido el motivo por el que una ciudad como Pontevedra tiene muchísimos más positivos que Vigo, porque si hablas de densidad poblacional, desde luego la densidad en Vigo es muchísimo más elevada que aquí. Y yo, personalmente, no sé cuál ha sido el motivo por el que en Pontevedra se han disparado los casos. Muy preocupado. Hacer un llamamiento aquí, desde el punto de vista sanitario, a todos los grupos políticos para intentar no criticar unos a otros, unas administraciones a otras. En área sanitaria Santiago Barbanza baixan os casos positivos. Hoxe o número total de positivos sitúase nos 659, 14 menos que na xornada anterior. Pola contra, medra a cifra de pacientes hospitalizados a 32, un máis que onte. Dese total, 2 deles atópanse na unidade de críticos do Clínico de Santiago. Nas últimas 24 horas deron 60 novas altas, co que o número total de curados dende o inicio da pandemia elevase a 2.553. En canto ao número de probas PCR realizadas, sitúase xa preto das 62.400. Como adiantábamos ao comezo das novas, faise un ano do triplo crime marchista de Valga. O 16 de xuño de 2019, José Luis Abeta asesinaba a súa parella diante dos seus fillos menores e despois mataba tamén a súa excuñada e exsogra. Agora, xusto un ano despois, Abeta regresa a Galicia para someterse á proba de ADN solicitada pola Audiencia Provincial. O autor confeso do triplo crime de Valga regresa a Galicia. José Luis Abet foi trasladado dende o cárcere de máxima seguridade de León, onde se atopaba ata a prisión da Lama. O motivo deste traslado, a proba de ADN solicitada pola Audiencia Provincial. Está previsto que se someta esa proba mañá xoves no xulgado de instrución número 2 de Caldas. Unha vez concluído este proceso, Abet regresará ao centro penitenciario leonés. Estas probas, por certo, xa foran solicitadas anteriormente, pero tanto o seu abogado como o propio Abet
intentaron evitar que se fixesen. O regreso do asasino a Galicia coincide co primeiro aniversario do triplo crime machista. Era o 16 de xullo de 2019. A primeira hora da mañá, José Luis Abet presentábase na casa das víctimas en Carracido, na parroquia de Cordeiro, cunha pistola do calibre 32. A súa esparella asasinouna no coche cando ia levar ao colexio os seus fillos, que daquela tiñan 4 e 8 anos. Sandra tiña 39 anos. Acto seguido, no xardín da propiedade, disparou contra a súa excuñada Alba, de 27 anos, e a súa exsogra María Elena, de 58. En total, o asasino realizou ata 15 disparos, dos que 11 chegaron a impactar sobre as falecidas. Abet chegou a recargar a arma ata en 3 ocasións porque só tiña espazo para 6 balas. O triplo crime consternou a localidade. O Concello celebraba naquela tarde do 16 de setembro un pleno extraordinario no que se decretaban 3 días de loito. Decretar 3 días de loito oficial no Concello de Valga en memoria de Sandra Boquete Jamardo, Alba Boquete Jamardo e María Elena Jamardo e de todas as vítimas da violencia de xénero. Segundo, suspender todas as actividades municipais que estaban previstas para estes 3 días en sinal de dó polo terrible asesinato das nosas veciñas e en apoio da súa familia e achegados. Un ano despois, os nenos seguen tutelados pola Xunta, aínda que se atopan en Valga co avó materno. Con todo, a avoa paterna reclama a custodia dos menores. O mércores da semana que ven será sometida a unha proba psicolóxica para tentar facerse cargo dos nenos. Pois seguimos falando de violencia de xénero, neste caso de ferramentas para loitar contra esta lacra. O GDR Salnés Ulla Umia quere aportar o seu gran area na súa erradicación. Vaino facer cunha caravana morada que vai percorrer os concellos da contorna, achegando información e asesoramento, visibilizando tamén o rexeitamento comunitario á violencia contra as mulleres. A primeira parada da caravana vai ser este sábado en Cambados. Vai estar estacionada na Praza do Concello, entre as 9 da mañá e as 2 da tarde. Ao longo do mes de setembro visitará o Concello de Meis o vindeiro día 25 na Praza de España e tamén fará parada en Caldas de Reis na Rúa Real o día 28. A caravana dispón de profesionais especializados en psicología contra a violencia de xénero, criminoloxía e técnicos de igualdade que ofrecerán este servizo itinerante para chegar a todos os concellos, mulleres e público en xeral. Segunda xornada de folga na conserveira de Tennessee do Grove. Os seus empregados volveron concentrarse a primeira hora desta mañá reclamando á Xunta unha maior implicación para dar resposta á problemática que vive a empresa. Piden tamén un proxecto industrial que garanta a actividade e permita o mantemento de todos os postos de traballo. Para iso, segundo entenden dende o Comité de Empresa, é necesario que o goberno galego dé un paso ao fronte e o grupo romanés propietario de Tennessee se faga a un lado. A de hoxe foi a segunda xornada de folga dun total de 6. Mañá será o terceiro día de paro e os outros 3 están programados para o martes, mércores e xoves da semana que ven. Ademais, o vindeiro domingo está prevista unha manifestación que vai percorrer o centro da localidade de Meca. E a Policía Autonómica sorprendeu un home que prendía lume cun acendedor nunha zona de Monte de Cadarnoxo, na parroquia de Boiro. Ao parecer, a detención producíase xa hai uns días, na madrugada do domingo ao luns. Os axentes colleron o infragante gracias aos labores de vixilancia que estaban a realizar, tras detectar unha alta actividade incendiaria na zona. Fontes da investigación consideran ademais que o presunto pirómano podería ser tamén o responsable doutros lumes provocados na contorna das comarcas do Barbanza e Muros Noia. Así, impútaselle outro incendio que se rexistrou o pasado 8 de setembro no concello de Lusame. O caso foi derivado ao xulgado de instrución de Garda de Ribeira. Continuamos nas novas do día. Tras a decisión do Goberno de España de liberar os superávit dos concellos, o PP de Pontevedra pedirá ao Goberno local que invista este diñeiro en apoiar os sectores máis golpeados pola crise da Covid. A proposta será presentada no Pleno Municipal do vindeiro luns. Apoiar os sectores máis golpeados pola crise da Covid. Ese é o obxectivo da moción que o Partido Popular de Pontevedra presentará no vindeiro Pleno Municipal. Os populares proporán ao Goberno local que invista o superávit dos anos 2018 e 2019 recentemente liberados polo Goberno do Estado en axudar aos máis afectados pola pandemia. Que la utilización de dicho superávit sea para apoyar exclusivamente a los sectores más golpeados por la crisis del coronavirus, como son hostelería, comercio local, turismo, autónomos y también para reforzar los servicios sociales. Ustedes saben que hay una crisis económica muy severa, producida por una pandemia que está ya en su segunda ola, según dicen los expertos, y en Pontevedra la estamos sufriendo, que ha generado una crisis económica y que esa crisis económica está generando una crisis social que ya vivimos todos en este momento y ya podemos percibir. Por lo tanto, esa utilización del dinero superávit desde el Partido Popular creemos que tiene que ser destinada a esos sectores.
As esperanzas de que a corporación apoie esta moción non son moitas. De feito, o voceiro popular criticou hoxe a actitude que soe adoptar o goberno local ante as propostas do resto de grupos políticos. ¿Creemos que Lores va a aprobar alguna moción que venga del Partido Popular? No. Y a mí no me preocuparía tanto si no aprobase mociones del Partido Popular o ayudas económicas del Partido Popular si él presentase alguna moción o él presentase alguna propuesta del punto de vista económico y la llevase a cabo, no solo anuncios vagos y teóricos, que es lo que estamos viendo. A nivel nacional siempre se habló del síndrome de la Moncloa cuando el presidente del gobierno estaba absolutamente aislado de la realidad, y yo creo que ahora mismo podemos hablar del síndrome de Michelena 30 con un Lores absolutamente aislado de la realidad y que no sabe lo que sucede a nivel económico y a nivel social en su ciudad. Rafa Domínguez criticou tamén hoxe a xestión de Lores durante a pandemia. O voceiro popular pediu que se aproben xa as bases para a concesión de axudas derivada da COVID, unhas axudas que deberían estar presentadas antes do 31 de decembro. Que Lores no haya publicado las bases para las ayudas económicas cuando quedan 3 meses para que se puedan utilizar y se puedan ejecutar y lo puedan valorar los hosteleros y comerciantes, es una auténtica vergüenza. Es increíble que después de 7 meses no hayan conseguido sacar unas bases de ayudas al comercio o a la hostelería. Yo no sé si está esperando Lores a la tercera oleada del COVID para sacar estas ayudas, porque en este momento no las ha sacado. Ao Pleno Municipal irá tamén a aprobación da nova ordenanza de mobilidade. A pesar das críticas que levantou este documento entre diferentes colectivos da cidade, o vindeiro luns o goberno local votará a favor da nova normativa. Non houbo alegacións e, polo tanto, desde o punto de vista administrativo de tratamento dunha cuestión, non se pode modificar ningún texto cando non hai alegación ninguna. Claro, non houbo alegacións formais ninguna. En todo caso, houve unha alegación, pero que non tiña que ver con o que se rexeitou, pero a respecto do que se plantea non houve alegacións, e, polo tanto, calquer cuestión que haxe que facer será posterior, pero a aprobación ten que ser así. Miguel Anxo Fernández Lórez tamén participará mañá no cumio de alcaldes e alcaldesas do Eixo Atlántico, un encontro que terá lugar no Teatro Principal e no que se traballará pola reconstrución post-Covid. Se vai a falar tamén da necesidade de inversión en investigación, da necesidade de inversión nos, na sanidade pública, investimentos que xeneren actividade económica, tamén decisións que se deben tomar a respecto de como debe ser os espacios urbanos e a utilización do espacio público en momentos que está sendo preocupante en moitos concellos. De feito, hai moitos concellos que están tomando decisións a correr de alguma maneira para mellorar o espacio público polo tema de manter as distancias sociais. O evento arrancará ás 10:30 horas no Teatro Principal. Na reunión estarán alcaldes de 19 concellos galegos e outros 19 portugueses. A pesar das restriccións establecidas pola Xunta de Galicia, nas que se indica que as reunións deberán estar limitadas a 10 persoas, Lores quixo deixar claro que hoxe no encontro se manterán todas as medidas de seguridade necesarias. O cumio de alcaldes e alcaldesas pecharase cun xantar na finca Batacos. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, comprobou esta mañá en Rianxo o resultado das obras de rehabilitación levadas a cabo nas antigas vivendas dos mestres. A actuación para que a Xunta realizou unha achega de preto dos 250.000 euros permitirá poder destinalas a alugueiro social. Acompañada do alcalde Adolfo Muiños, a titular de Vivenda visitou esta mañá un dos 2 bloques das antigas vivendas dos mestres, que veñen de ser rehabilitadas grazas a unha achega de preto dos 250.000 euros da Xunta para destinalo a alugueiro social, daquelas familias do municipio en situación de emerxencia. Durante a visita, Ángeles Vázquez destacou o resultado da actuación, que permitiu rehabilitar 8 vivendas. Esta é unha liña de axudas que temos dentro da Xunta de Galicia a través do Instituto Galego da Vivenda e o Solo, que comezou no ano 2017, que tivo moi boa acollida entre todos os concellos e que o resultado é que en todo Galicia temos 125 vivendas antiguas de mestres xa rehabilitadas. Unhas pois a piques de ser ocupadas, como é o caso de Rianxo, e outras pois xa ocupadas pois polas familias, non? Familias que terán que facer menos esforzos á hora de un aluguer e que han de ter que cumprir unha serie de requisitos. Dende o Goberno Municipal agradeceron o financiamento da Xunta
que permitiu poder desenvolver a actuación e dar resposta así a unha bella demanda do Concello. Eu estou tremendamente satisfeito da colaboración que a Consellería tivo desde un primeiro momento para financiar as vivendas de Rianxo, que tomou desde un primeiro momento estas vivendas tremendamente céntricas e por un volumen incluso importante, que é difícil ás veces encontrar concellos que teñan tal número de vivendas dispoñíveis e postas a disposición do público e da veciñanza. E a Consellería arroupou desde un primeiro momento este proxecto aquí, polo que estou moi satisfeito da presenza da Conselleira e evidentemente de poder ver e visualizar o que é unha realidade. A intención do Executivo rianxeiro é poder dar cobertura a todos os demandantes de cara ao vindeiro ano, unha vez aprobado en pleno o regulamento de uso do espazo, un trámite que confían poida realizarse antes de finais deste ano. Servizos Sociais xa ten moi adiantado unha orde de como se van posibilitar o acceso a estas vivendas, de acordo cos baremos que xa a propia Consellería estableceu na propia orden, e espero que sexa unha realidade que se ocupen o máis axiña posible, pero pasará despois de que podamos ter o equipamento básico, ese mobiliario que entendemos é fundamental para entrar a vivir nelas. O inicio do curso no CEIP de Bañochanza en Valga estaba previsto para hoxe, pero vaise pospoñer. Neste caso, nada ten que ver coa COVID, senón por mor dos retrasos nas obras de rehabilitación integral que se están a cometer no centro. Deste xeito, o arranque do curso posponse ata o vindeiro luns. A medida foi consensuada entre o Concello, a Consellería de Educación, a Dirección do Centro e a AMPA. Dende o Goberno local, o alcalde lamenta que as obras vayan tan atrasadas. Bello Maneiro apunta que nestes momentos non se daban as garantías mínimas de seguridade para que a rapazada poida volver ás aulas. O rexedor engadiu ademais que non está nada satisfeito coa empresa xudicataria das obras, tanto pola demora como por comprometerse a traballar tamén nas fins de semana e despois non facelo. A Brigada Municipal de Obras de Ribeira está a condicionar a zona central da Praza do Concello onde estaba emprazada a icónica palmeira. No mes de xullo procedeuse a talar a árbore afectada polo picumo vermello e agora estáse a retirar a estrutura na que se situaba. Estenderase no seu lugar un soldado de formigón e pavimento de granito con aspecto similar ao resto da praza, converténdoa nun espazo diáfano. Os traballos durarán aproximadamente 15 días se as condicións meteorolóxicas o permiten. Unha vez rematados valorarase se a praza queda así definitivamente ou se incorpora algún novo elemento. Mais actualidade, o Centro de Información sobre Diversidade e Sexualidade de Pontevedra atendeu a 33 usuarios durante os seus primeiros meses de funcionamento. A mirande parte deles precisaban dunha orientación persoal sobre identidade e tiñan dúbidas sobre tratamentos hormonais e cuestións xurídicas. O Centro de Información sobre Diversidade e Sexualidade de Pontevedra abriu as súas portas só uns días antes de que se decretase o estado de alarma en marzo. Por iso, a súa trayectoria nestes 6 meses estivo marcada pola evolución da pandemia e a meirande parte dos usuarios foron atendidos vía telemática. Se atenderon a 33 usuarios estos primeros 6 meses de funcionamento. Dúbidas de carácter sinxelo, dúbidas sobre a identidade sexual. Dentro das solicitudes que se fixeron foi solicitudes sobre formación, non? A necesidade por parte de asociacións e profesionales de que se faga formación de diversidade e sexualidade. Unha gran parte dos usuarios que se puseron en contacto co CIDES ao longo destes 6 meses precisaban dunha orientación persoal sobre identidade. Ademais, moitos deles pediron consellos para sair do armario sobre tratamentos hormonais ou sobre cuestións xurídicas. O que máis dúbidas xerou foi a realidade trans. A gran dúbida da sociedade, tanto de profesionais de persoas implicadas e incluso de simplemente estudantes que facían traballos ao respecto, é sobre a realidade trans. A realidade trans é o que desperta maior interese e do que máis se descoñece en todos os ámbitos, incluso polas propias persoas trans que eu tratei. A coordinadora do CIDES constatou nestes 6 meses de traballo que moitos dos pontevedreses non se atreven a preguntar e pedir información sobre diversidade e sexualidade. Por iso, Ada Otero fixos un chamamento á cidadanía. Cando a xente quere información LGTBI non hai nada, non hai unha carreira do LGTBI, non hai unha licenciatura, non hai... Entón, onde buscas esa información cando ademais sabes que moita xente que fala do LGTBI non está nin activismo, nin ten información, nin ten a experiencia. Entón, moita xente que fai acude ás asociacións, e as asociacións están formadas por voluntarios de persoas que simplemente queren axudar. E moitas veces vense sobrepasadas
de unhas mesmas preguntas constantemente, a veces síntense un pouco incómodos de recibir tantas preguntas incluso da súa propia vida. O mellor unha persoa trans que se xunta a unha asociación non lle apetece estar contestando a súa vida privada. Entón, o CIDES o que fai é ofrecer ese cauce de que non teña ningún problema en preguntar cousas, porque para iso está a información unha persoa que está formada e que sabe do tema, sen ter que molestar necesariamente as asociacións. Todos os que se queiran poñer en contacto co Centro de Información sobre Diversidade e Sexualidade poden facelo a través das súas redes sociais, no correo electrónico cidespontevedra@gmail.com ou ben no teléfono 676 097 339. A Mancomunidade do Salnés crea a súa plataforma de venda online, Salnés Click. Polo de agora só estará disponible para que todos os establecementos interesados se rexistren nela. O obxectivo é fomentar o turismo de compras dando máis visibilidade aos negocios do Salnés. A Mancomunidade do Salnés dá os primeiros pasos para poñer en funcionamento a súa plataforma de venda online. A empresa encargada do proxecto xa deseñou tanto a páxina web como a aplicación móvil. O obxectivo é fomentar o turismo de compras. A plataforma Salnés Click xirará en torno a 3 eixos. Un deles é o comercio, que desto se vai a encargar fundamentalmente dos asociados, de informarlles, etc., o consorcio. Outro que é experiencias e outro que é gastronomía, que vimos a facer desde aquí. Vai haber 4 traballadores da Mancomunidade que van a estar traballando en estes 2 eixos, porque o que se trata é de ofertar unha plataforma amplia. Cando falamos de experiencias, é que esos usuarios ou usuarios da plataforma decidan, oye, vamos ir ao Salnés e queremos unha visita a unha bodega, ou queremos ir a xogar o golf, ou queremos pasar un día nun barco, que nesa plataforma van a ter todos estes recursos. A plataforma atopase agora na etapa de rexistro, onde os establecementos do Salnés poden rexistrarse e mostrar os seus produtos. O que se busca é dar máis visibilidade aos negocios do Salnés. A día de hoxe o que necesitamos é unha inmediatez, onde esa plataforma vai ter unha comunicación instantánea cara cos usuarios, máis cos comerciantes, onde esa ferramenta vai ser personalizada, onde vai ter diferentes aspectos esa aplicación. Vai ter unha parte que é de comunicación, que pode ser directamente da Mancomunidade ou incluso do portal, cara aos usuarios, onde o usuario tamén pode interactuar con esa ferramenta, onde pode entrar na parte de turismo, de emprego, ou facer as compras no botón de Salnés ou un clic. Para o Consorcio do Salnés, esta plataforma é unha gran oportunidade. Os pequenos comercios non temos a posibilidade de facer individualmente nos isto, e incluso a nivel de asociación creo que tamén sería casi imposible. E despois non a competir en ventas online, pero sí poder facer algo de ventas online, que é fundamental no tempo que vai a pasar de hora e ao futuro, non? A partir desta pandemia se demostrou que as ventas en comercio baixaron moitísimo e aumentaron as ventas online. Entonces é unha oportunidade increíble. Aqueles comercios que teñan a súa plataforma online poderán redireccionala dende Salnés Click. As entidades implicadas agardan acadar un gran volume de establecementos inscritos e dotar a aplicación dunha ampla oferta. Está previsto que se abra ao público a final de ano. O Concello da Pobra desenvolverá un amplo dispositivo de seguridade este domingo, Día do Nazareno. Celebraránse 3 misas solenes na Praza Segundo Durán cunha capacidade máxima de 500 asistentes. Malia que o coronavirus levou por diante a procesión das Mortallas, unha das máis antigas de Galicia, a Pobra renderá homenaxe ao Nazareno a través das misas. Haberá 3 solemnes o domingo, ás 10, 11:30 e 1:15. Celebraránse na Praza Alcalde Segundo Durán, onde se instalará unha carpa e 500 cadeiras, a que poderán asistir só aqueles que fixeran reserva previa. Toda a montaxe que facemos para garantir as distancias de seguridade e todo, pois vamos a ter unha empresa que nos vai a levar o control de acceso a esa praza. Para eso se fixeron, vamos a empezar a repartilas hoxe, unhas entradas con uns códigos QR que se repartirán tanto por correo electrónico no enderezo nazarenoentradas2020@gmail.com. Tamén poremos unha persoa de Protección Civil que estará despois da novena á porta da igrexa a tomar os datos e a repartir as entradas. E tamén aquí no propio Concello poderán vir e levar a entrada ás persoas que estén interesadas. Durante a celebración das misas cortarase o tráfico á rúa Díaz de Rábago. Protección Civil instalará ademais un hospital de campaña para garantir a total seguridade dos asistentes. Tamén contratamos no ámbito de servizos sanitarios unha ambulancia de soporte vital avanzado que contará con un médico e unha ambulancia de soporte vital básico, que estarán exclusivamente para
para cubrir as necesidades sanitarias do evento. Tamén solicitamos o apoio para garantir a seguridade e a saúde pública a Garda Civil, que servirá de apoio ás funcións que dicen antes da Policía Local. Completarán o programa litúrxico as misas que se celebrarán na igrexa ás 8 e 9 da mañá e ás 5, 6, 7 e 8 da tarde. Hai unha empresa encargada de limpiar entre misa e misa toda a iglesia, unha empresa externa. Entonces o aforo da iglesia son 120 personas, nas cuales nadie pode entrar cando este o aforo ocupado. O programa festivo completarase con diversas actuacións musicais, a primeira a cargo de Broken Pitch o venres pola noite no Cantón da Leña. O sábado a mediodía, Millo Miúdo animará os Xardíns Vallinclán, mentres que a partir das 8:30 da tarde haberá unha ruada con arrancadeira, os carabeiros e trécola. O grupo Puzzle actuará no Cantón da Leña ás 9:30. O Concello de Lousame pon en marcha un obradoiro musical para nenos. Baixo título Xogando coa música, a soprano Esperanza Mara compartirá cos pequenos os sons do noso día a día o tempo que lles descubrirá as distintas familias de instrumentos musicais. Desenvolverase este venres día 18 na Casa da Cultura a partir das 7 da tarde. Está recomendado especialmente para nenos de entre 3 e 6 anos e as súas familias. Aínda que a asistencia é de balde, é preciso inscribirse previamente na propia Casa da Cultura ou no teléfono 981 825 780. Trátase do segundo obradoiro que imparte Esperanza Mara en Lousame despois do éxito acadado o pasado ano con Expresarte, música e diversión. Irmandade curiosa a que pode xurdir entre o Grove e unha vila italiana chamada Lanzada. Dous veciños do municipio desprazáronse ata o Solnés como representantes do Concello italiano para coñecer a zona e establecer relacións amigables. Segundo os visitantes, ao alcalde do Grove gustoulle a proposta. Esta é a praia da Lanzada, un dos areais máis coñecidos da comarca do Salnés. En estas imaxes observamos a vila da Lanzada, en Italia. Entre as dúas hai máis de 2.500 km de distancia, e o único que teñen en común é o nome, pero dende a vila italiana quixeron que a relación fose máis ampla e se desplazaron ao Grove para coñecer a zona e falar co alcalde. El señor Giorgio Nana ha descubierto este año de que en España había un sitio, en Galicia, La Lanzada, igual que su pueblo. Su hijo es el alcalde de La Lanzada allí en Italia, y entonces pues hemos decidido de venir a hacer a ver si hacemos una amistad con que la gente, la población, a ver si hacemos una relación entre La Lanzada Italia y La Lanzada de España. Os visitantes descubriron a Lanzada do Grove navegando pola internet e non dubidaron en vir a visitala. Aseguran estar impresionados co descubrimento. Muy bien, nos han atendido muy bien, la gente muy amable, muy queridos, en todas partes, en todo donde hemos llegado, en el hotel, con la gente en la calle. O Grove e a praia da Lanzada son moi diferentes á súa vila. Situada nos Alpes e con case 1.400 habitantes, a súa paisaxe componse de montañas e lagos. Mucha montaña, mucha nieve. En el invierno es una cosa espectacular de montaña y de lagos. Hay mucha reserva hidrográfica allí. Es un sitio bellísimo con muchos senderos de recorrido de refugios que hay en las montañas. Segundo o pai, o alcalde da Lanzada italiana está encantado coa idea. E ao ver a ermida da Lanzada, tamén o párroco interesouse por esta irmandade. Él ha enviado ya fotografías, ha enviado ya ciertas informaciones y a su hijo. Y entonces el párroco de allí de La Lanzada ya estaba interesado en venir también a visitar este sitio de santos, de peregrinaje, de cosas bellas que hay aquí, muy maravilloso. Os italianos aseguran que o alcalde do Grove tamén ve con bos ollos esta irmandade. Nos ha atendido muy bien, estuvo muy interesado en el tema y nos ha dicho que el próximo año iremos adelante con él. A ver si logramos hacer un gemelamiento de los dos pueblos. Segundo os visitantes, os contactos continuarán a principios do ano que ven. Pero dende a súa vila xa comenzaron a organizar unha viaxe na que medio centenar de habitantes da Lanzada italiana visitarán o Grove. Grazie alla gente della Galizia, o Grove, in modo particolare al sindaco che ci ha ricevuti e che continueremo l'anno prossimo, un gruppo di quella zona di Lanzada verrà qui in Galizia di sicuro. Ata aquí as novas do día deste mércores 16 de setembro. A actualidade continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis noticias. Ata logo.